destino pendiente en Galicia, que era a Praia das Catedrais, e onte dixen vou entrar na páxina da Xunta e vou coller unha cita. Só tiven que meter un código, meter o meu DNI o día no que quería facer a visita. De unha maneira sinxela e moderna, pois no minuto 1 xa pode ter a autorización para a visita das catedrais. Xa me poñía na páxina as horas nas que a marea estaba ben para a visita e escoller. No propio momento tamén, se non tes a autorización, dende o teu móvil ou calquera aplicación, pois se pode obter o mesmo día. Xa estaba, para ali me iba xa. Como era unha visita que era só dun día, puxenme en plan excursión. A hora de facer a nosa mochila, pois o que temos que levar sempre presente unha cámara fotográfica, porque ese momento é único. En que non ia ser un día de praia precisamente, pero bueno, metín un pareo. Unha crema protectora en caso de sol e un chubasqueiro en caso de chuvia. Por se me apetecía tirarme na area ou me mollaba os pés. O gran atractivo que ten a Praia das Catedrais é precisamente que non é unha praia ao uso, a praia de sol e praia para poder tumbarse e disfrutar do sol, senón que disfrutas dun monumento natural, por iso se chama así. Metín unhas chanclas que ao final nin chanclas nin nada, molleime o pantalón, molleime os pés, molleime todo. Unha construción que se pode vivir, pasear, desfrutar. Listo, todo preparado. Saín do coche, collín a chaqueta, a verdade é que gustaríame vir nun momento no que estivera o día máis claro, pero bueno, xa me coincide así, polo menos cheguei. Atopei unha caseta de información, estiven preguntando ali polas visitas, informáronme por onde tiña que ir para entrar á praia. É totalmente gratuito e libre o acceso á Praia das Catedrais, sinxelamente hai que obter esa autorización a través da nosa páxina. Si ao final deste paseo a man dereita, vale, xa te vas a encontrar co acceso á praia, vale? Vale, gracias, hasta logo. Cando cheguei e por fin empecé a ver a idea que tiña, non, da Praia das Catedrais, todo o que vira, a verdad que me invadiu unha sensación de emoción, de victoria. A altura tan impresionante, o gigantismo da Praia das Catedrais, esas formas xeomorfolóxicas, non, que parecen esas agullas das típicas catedrais de calquera catedral do mundo e que chaman muitísimo a atención. Nese momento tan emocionante para min, de repente encontrei que parecía unha parella de chineses. Este primeiro cuadrimestre, os turistas internacionais incrementáronse casi nun 38% con respecto ao ano pasado. Xa era como un augurio do divertido e do diferente que iba a ser todo, non? ¿Quieres que se dé una foto? Where are you from? From China. From China. Yeah. Is this the first time you come here? Yeah, because our visitors here.
tourist. Okay. And what do you think about this? Yes, very It's beautiful. amazing. Yeah, it's Right? very, very beautiful. Todas as promociones que estamos a facer pois fora de España é precisamente falando de os nosos 10 lugares únicos que non se pode perder calquera turista, e un deles é a Praia das Catedrais. Despois de facer as fotos chineses, xa estaba ali ao lado o encargado de revisar os papeles e a documentación das persoas que teñen acceso á praia. Hola. Muy bien, Gracias. moitas grazas. Cheguei e por fin estaba no lugar que sempre quixera visitar, tiña 20 minutos hasta a visita guiada, entón perdíme un pouco pola praia. É moito máis do que imaginara xamais. Temos dúas visións, a visión dende o chan, mirando hacia arriba, mirando cara arriba, que ves que é impresionante ese monumento. É impresionante estar aquí, senteste moi pequeno cando estás aquí. É como miradoiro, dende pois, a parte de arriba, que se divisa pois, todo o noso mar Cantábrico, que por suposto é interesantísimo.